donde dúas candidaturas concurriron a estas primarias. Como ben sabedes, a compañera Patricia e o compañero Álvaro, eu creo que podemos felicitarnos porque hoxe poñemos fin a un proceso que creo que demostra que o noso partido está moi vivo, que traballamos dunha forma exemplarizante en democracia e todos xuntos. E a partir de agora, nesta apertura deste quinto proceso, toca ler o dictamen da Comisión de Credenciais e a proclamación da Comisión Provincial de Ética. No referido ao dictame da Comisión de Credenciais, sendo as 9:52 horas do 18 de maio de 2025, reúnese no Salón do Restaurante da Carballa de Santa Cruz a Comisión de Credenciais do 5º Congreso Provincial do PSDG-PSOE de Ourense, emitindo o seguinte dictame. Acreditáronse 67 delegados e delegadas, estando presentes máis da metade das delegacións e representada máis da metade da militancia, polo que, de acordo co establecido no artigo 22.1 dos Estatutos Federais, existe quórum para constituir o 5º Congreso Provincial do PSDG-PSOE de Ourense. No referido á proclamación da Comisión de Ética, a Comisión Provincial de Ética de Ourense proclamou o 27 de abril de 2025 os resultados provisionais das primarias celebradas ese día para elexir a Secretaría Provincial do PSDG-PSOE de Ourense. De acordo co establecido no artigo 163 do Regulamento Federal de Desenvolvemento dos Estatutos Federais, transcorrido o prazo previsto para a interposición de recursos contra a proclamación provisional dos resultados sen que se presentase ningún, esta convértese en definitiva, polo que a Comisión Provincial de Ética de Ourense, en aplicación do establecido no artigo 165.1b do Regulamento precisado, proclama o seguinte: a Álvaro Vila Araújo, secretario provincial electo do PSDG-PSOE de Ourense, ao superar o 50% dos votos válidos das primarias celebradas o 27 de abril de 2025. Simplemente decir que, votos emitidos 850, votos en branco 7, nulos 6, válidos 837, votos válidos a Álvaro Vila Araújo 447, 52,36, e votos válidos a Patricia Domínguez 390, 46,21. E, polo tanto, proclámase definitivamente como secretario xeral electo do PSDG Provincial de Ourense. E, sen máis, moitas gracias a todos por asistir. Pido mesa, se hai alguna proposta de mesa. Moitas gracias. Pois hai unha única proposta que sería a mesa do 5º Congreso Provincial do PSDG-PSOE de Ourense, na que a proposta é a seguinte: preside Diego Alonso de Abel, vicepresidenta María Fernández Ojea, secretaria de Notas Ana Rosa Paradelo Carracedo, secretario de Notas Daniel Caneiro Villarino, secretaria de Actas Guadalupe Sobrado Pérez. Pois, cando que irades, compañeiros. Bo día, compañeras e compañeiros. En nome dos compañeras e compañeiros que formamos esta mesa, queremos manifestar o noso agradecemento por escollernos para este 5º Congreso. Sen máis, procedo á lectura da orde do día deste Congreso que foi aprobada no Comité Provincial de 22 de marzo de 2025. Orde do día. 1. Ditame da Comisión de Credenciais e Constitución do 5º Congreso Provincial. 2. Elección da mesa do 5º Congreso Provincial. 3. Apertura do 5º Congreso, saúde da Presidencia do Congreso. 4. Informe de xestión dos órganos provinciais, debate e votación. 5. Elección da Comisión Electoral do Congreso e apertura do prazo de presentación de candidaturas. Comisión Executiva Provincial, Comisión Provincial de Ética e membros dos comités federal, nacional e provincial. 6. Constitución das comisións de traballo e debate de emendas en comisión. 7. Proclamación das candidaturas presentadas diante da Comisión Electoral. 8. Presentación e aprobación polo plenario da resolución das comisións de traballo e se procede debate e votación das emendas. 9. Votación das candidaturas proclamadas. 10. Proclamación dos resultados das votacións. Pasamos ao punto número 3 da orde do día. Apertura do 5º Congreso, saúde da Presidencia do Congreso. Como dice o compañeiro Javi Rey, acreditados os delegados con quórum suficiente, constituída a presente mesa e lei de orde do día, proclámase a apertura do 5º Congreso Provincial do PSDG-PSOE de Ourense. Dende esta mesa, queremos saudar a todas as compañeras e compañeros que nos acompañades hoxe para dar apertura a un novo período orgánico que desexamos sexa frutífero e sempre que sexa posible, tranquilo.
Hoxe saudamos ao novo secretario provincial, Álvaro Vila Araújo, alcalde de Taboadela, voceiro do Grupo Provincial Socialista na Deputación de Ourense. Benvido, compañeiro. A ti, compañeiro, que así o quixo a militancia, corresponde sinalar a dirección dos nosos ollos nos próximos anos. Pero hoxe estamos tamén para aquí para recordar, ter presente e agradecer o duro e bo traballo que leva feito neste partido ao que mellor representa Rafael Rodríguez Villarino, secretario xeral saínte, senador, benvido, bo día. Gracias por estes anos, por esta dedicación, respeto e o cariño co que ejerciches o teu cargo. Saudamos tamén Marga Martín, deputada no Congreso dos Deputados, Carmen Rodríguez, deputada no Parlamento Galego, Eladio Santos, o delegado, alcaldesas, alcaldes, deputadas e deputados provinciais, membros da Comisión Executiva Nacional Galega, Comisión Executiva Federal e demais compañeras e compañeros que nos acompañades hoxe. Hoxe estamos aquí fundamentalmente para decidir onde queremos estar e hacia onde debemos botar unha ollada. En ocasións será difícil, noutras será moi fácil, pero a veces resulta moi obvia. Sempre quero ter unhas verbas moi pequenas que xa adiantou onte o noso secretario xeral cando dixo Pedro Sánchez: Palestina se desangra ante nuestros ojos. Grazas e benvidos. Ten a palabra Borja López, coordinador provincial de Xuventude Socialista da provincia de Ourense. Bueno, intentarei ser breve. Compañeiros, compañeiras, moi bo día e benvidos a este quinto congreso do PSDG-PSOE da provincia de Ourense. O primeiro que quero facer é presentarme. Eu son Borja López, teño 22 anos, son politólogo pola Universidade de Santiago de Compostela e estou moi orgulloso de poder dicir que son o coordinador provincial das Xuventudes Socialistas de Ourense. Quero agradecer tamén aos meus compañeiros do comité organizador, especialmente a Susana e a Alberto e tamén a nosa traballadora Bea por todos estes días e por sempre boas palabras. Tamén quero darlle as grazas á Executiva Saínte, nomeadamente ao senador Rafael Rodríguez Villarino, por a súa dedicación nestes últimos anos. Moitas grazas, compañeiros. Hoxe falabos un mozo calquera de Ourense, un mozo que, como tantos outros, viu como as súas amizades do instituto, do colexio ou da universidade, ou incluso de vida, tiveron que marchar desta terra porque aquí non tiñan onde estudar, onde traballar, onde vivir e moito menos onde construir a súa vida. E por iso estou aquí, neste partido, porque quero loitar para que iso non siga pasando, porque esta terra merece un futuro digno e ese futuro pasa por nós, polo Partido Socialista. Hoxe quero falarvos do que nos importa, daquelo que nos afecta, deso que non podemos deixar esperar máis. Quero falarvos da xuventude, desa mocidade que vivimos nunha crise permanentemente, encadeando crise tras crise tras crise. Dixéronnos que non podíamos ter estabilidade laboral nin unha vivenda digna, que aceptásemos a precariedade como norma de vida. Pois non, non o imos aceptar. A mocidade que eu coñezo non vai aceptar isto. E temos que dicir alto e claro, non o podemos permitir. A mocidade ten que ter a oportunidade de traballar aquí, vivir aquí, formar a súa familia aquí, en Ourense. E moitos mozos e mozas tiveron que marchar porque aquí non encontraron as oportunidades que tiñan noutros lados. E iso non é un destino, é consecuencia. Sí, consecuencia. Consecuencia da falta de investimento, dunha economía estancada e tamén dunha visión curtoplacista dos que gobernaron esta provincia case 50 anos, sen pensar no futuro da xente desta provincia. E iso vai cambiar con nós, co Partido Socialista. Tamén temos que falar de igualdade, porque aínda quedanos moito por facer. A igualdade non é un lema, é unha loita diaria. En política, cantas veces as mulleres son consideradas menos válidas que un home? As mulleres neste partido importan, e importan moito. É o momento de tratalas co respeto que merecen, porque este é o partido das mulleres e temos que axudalas entre todos a ocupar os espazos que merecen.
Por que cando un home chámaselle ambicioso, unha muller trepa? É a mesma situación e temos que cambiar eso dunha vez. E iso vais a acabar neste partido, porque a loita de todas as mulleres tamén é a loita de todas e todos os socialistas. Tampouco podemos esquecernos da vivenda, porque para os mozos e mozas poder ter unha casa agora mesmo xa non é un soño, é case un milagre. Os alugueiros son abusivos e a vivenda pública apenas existe. Isto ten que cambiar e vai cambiar co Partido Socialista. Necesitamos políticas valentes, investimento real e compromiso por parte dos nosos representantes políticos. O despoboamento e o abandono do rural son dúas das feridas máis profundas nesta provincia. O PP deixou que os nosos povos se baileirasen e os servizos públicos desaparecesen das nosas vilas e dos nosos povos. E nós berramos alto e claro que eso non podía pasar, pero non nos fixeron caso. E eso vaise cambiar. Este é o momento para berrar aínda máis alto e claro, se é posible, que esa situación ten que mudar xa. Non podemos permitir que a Galicia interior morra. Temos que apostar polo futuro no rural ourensá. Tampouco podemos permitir que a Xunta de Galicia siga destruindo este país. Non podemos mirar cara a outro lado. Estamos en contra dos proxectos como Altri, que ameazan os nosos montes, os nosos ríos e a vida do noso rural. Galicia non se vende. E entre todos, compañeiros, gritemos agora xuntos: Altri non! Altri! Altri non! Xa rematando, compañeiros, compañeiras, temos anos de historia, case 150 anos de historia. Temos as ideas, a forza necesaria para mudar este país. É o momento de sair ás rúas, de escoitar a xente da rúa e de traballar por eles. É o momento de defender os nosos valores con valentía. É o momento de escoitar, de traballar. E así gobernaremos nos 92 concellos desta provincia, porque nada é imposible se queremos neles e se estamos xuntos. Álvaro, compañeiro, moita sorte. Moitas grazas por integrar a compañeiros de Xuventudes na túa executiva. Estou seguro que van a traballar moi ben e non te imos defraudar. É o momento de recuperar a ilusión dos que creen nestas siglas. Moitas grazas, compañeros e compañeiras. Gracias, compañeiro. Ten a palabra Natalia González Benítez, secretaria xeral da Agrupación Municipal de Ourense. Moi bo día a todos e a todas. A verdade é que se as mulleres somos importantes, a xente moza aínda máis. Sabedes que ven con forza, con ganas e fainos falta. Benvidos e benvidas a este quinto Congreso Provincial do PSDG-PSOE de Ourense, que se celebra na cidade de Ourense, e no que sentaremos as bases para abrir unha nova etapa política ante un futuro próximo cheo de retos complexos, tampouco hai que enganarse, pero alcanzables. Se a ilusión, o compromiso, o traballo e a unidade están presentes máis que nunca no noso día a día. Para min, como secretaria xeral, é un prazer participar nel en representación da Agrupación Municipal de Ourense. A máis importante desta provincia e a que está chamada a ser un dos motores de apoio máis importantes para o novo equipo de persoas escollidas hoxe e que terán a responsabilidade de levar o timón e o rumbo do partido nos próximos 4 anos. E así vai ser, coa máxima lealdade e coa forza de toda a nosa militancia sempre detrás, como sempre fixemos. Porque o éxito no noso partido radica na nosa capacidade de traballo, de coordinación e de cooperación entre todos e todas dentro dun proxecto colectivo, desde o primeiro ata o último dos nosos militantes. A total disposición, Álvaro, da nova dirección que saia deste Congreso para traballar xuntos e xuntas na labor de construir esa alternativa que Ourense necesita para esta provincia e para esta cidade, que poña fin á ditadura popular na Deputación de Ourense
e que tamén nos devolva a alcaldía e aumente o número de alcaldes e alcaldesas do Partido Socialista na provincia de Ourense. Quero dar as grazas a todos e a todas os que fixestes posible que hoxe estemos aquí neste Congreso Provincial, ao Comité Organizador e a todos os compañeiros e compañeiras que traballaron arreo durante estes últimos meses. Simplemente decirvos que estaremos aí sempre para darvos folgos, que vamos a traballar coa máxima lealdade e compromiso da man do secretario xeral entrante, e, por suposto, darlle as grazas á Comisión Executiva Saínte e ao seu responsable nos últimos 8 anos, Rafael Rodríguez Villarino. Foi un placer traballar con vos. Eu creo que nesta nova etapa temos que estar todos e todas e simplemente desexarvos bo congreso e que de aquí saia de verdade un equipo no que estemos todos e que alcancemos os retos e que estemos aquí dentro de 4 anos para celebralo. Moitas grazas. Ben, pasamos ao punto número 4 da orde do día. Informe de xestión dos órganos provinciais, debate e votación. Ten a palabra o compañeiro Rafael Rodríguez Villarino, por favor. Bueno, non vos asustedes, traigo bastantes cousas para ler, pero tratarei de ser o máis sintético posible. Ante todo, grazas Natalia, grazas tamén Borja. A verdade é que 8 anos ao fronte do Partido Socialista é unha honra e tamén unha ilusión, porque teño que decir que sin motivación non se fai nada. Basicamente son unha persoa que lle interesa que cando un partido pretende gobernar nunha provincia este a xente motivado ao máximo, que teña gañas de gañar, que sexa posible cambiar a realidade dunha provincia que leva con 46 anos gobernando o PP na Deputación de Ourense e con todos os concellos baixo esta éxida. É moi importante que as persoas que están no Partido Socialista crean no Partido Socialista. É moi importante que nós sexamos cribles, que nós saibamos dicir a verdade á xente, a verdade entre nós. É moi importante a confianza, a lealdade, é moi importante a ideoloxía. Espero que na nova etapa, Álvaro, todo eso se reflicta. Voto en falta neste partido, a pesar dos 8 anos no que estuvo ao fronte da Executiva, máis debate ideolóxico. Voto en falta neste partido, quizá en algún momento, esa palabra tan manida que tantas veces se dice de ilusión, non? Ilusión, motivación. Vexo este partido con gañas tamén de cambiar as cousas. Espero que así sexa. Eu simplemente vou ler algunhas cuestións que teñen que ver ca xestión. Non me gusta nada esta palabra, parece que estamos falando dunha empresa. A palabra de xestión nunca me gustou. É unha palabra que se utiliza no Partido Socialista, que está nos estatutos. Informe de xestión, que pouco me gusta. Pero, dito isto, sí que vamos a falar, en definitiva, do que se fixo, que é o que se trata nestes últimos 4 anos, e permitídeme que tamén, para dar maior comprensión ao que se fixo nestes 4 anos, me refira tamén un pouco aos últimos 8, os últimos 4 anteriores. Estamos nunha circunstancia especial. Normalmente este informe de xestión estaría nunha circunstancia onde o novo secretario ou nova secretaria xeral empezase a falar, este é un secretario saínte, como é o caso. Entón, se nos botamos a vista atrás, fai 8 anos, acordádevos daquelos que estuverades que foron unhas primarias tumultuosas, destas que deixan pegada. É unha das persoas que se presentou naquelas primarias, agora está noutro partido, que fora secretario xeral de Galicia, candidato á presidencia da Xunta, e facendo todo o dano posible. Fixadevos no que desembocou aquilo. Sen embargo, era no ano 2018, no ano 2019 cumpliuse o que se puxera naquele relatorio político. Non sei se vos lembrades que puña a xente está esperando por nós. Eso é como se chamaba aquele relatorio político. E a proba delo foi que no 2019 obtúvose os millores resultados que nunca se tuveron nesta provincia. No 2019 foi a segunda vez que no relatorio marco hai un erro, porque a primeira vez que foi no 2019 en que se ganou o Partido Popular en Ourense foi a segunda. A primeira foi con Manuel Veiga Pombo no ano 1991, pero foi a segunda vez en que se ganou o Partido Popular na cidade de Ourense, e a primeira, eso sí, que o Partido Popular perdeu a súa maioría absoluta na Deputación de Ourense.
Cando perdeu esta maioría absoluta, como todos sabedes, creouse unha gran ilusión entre a xente. Víase posible gobernar o Concello de Ourense, víase posible gobernar na Deputación Provincial e non se conseguiu en ningún dos dous sitios. A frustración que se xerou naquel momento foi moi importante. E daquela frustración deriváronse moitas cousas que pasaron despois. Moitas cousas. No ano 2020 veu a Covid, como todos sabedes. No ano 2021 cambiouse a Executiva Galega. E despois viñeron procesos electorais que nos levaron a uns resultados realmente malos. Sen embargo, volveu a ser posible ter o goberno da Deputación de Ourense, non porque nós mellorásemos, que non, nós perdemos 3 concelleiros na cidade de Ourense que nos levou a perder 2 deputados provinciais, pero, sen embargo, o Partido Popular non se recuperou nunca do seu apoio a Gonzalo Pérez Jácome. Esperemos que siga así. Como non se recuperou, volveuse a abrir outra vez a alternativa de volver a ter o goberno da Deputación de Ourense. E unha vez máis non se tivo. Ao mesmo tempo, intentou facerse unha moción de censura co Partido Popular na cidade de Ourense, que tampouco fructificou. Destes dous temas, creo que temos que falar no futuro de modo aberto e con detemento. Non podemos pasar por enriba cuestións tan relevantes como a posibilidade de cambio en algo tan importante como a Deputación de Ourense ou no Concello de Ourense. Estas cousas hai que falalas e hai que debatilas. En fin, como consecuencia, xa digo, do que pasou no 2018, no que pasou despois no 2021, todo isto ten consecuencias. E no 2022, pouco despois das segundas primarias nas que participei, nas que tuve a honra de recibir o apoio maioritario de Ourense, da provincia, pois nese momento dimitiu o anterior secretario de Organización. Non falo de Diego Alonso, que tamén dimitiu despois, senón que falo de Juan Carlos Francisco Rivera. Naquel momento que dimitiu, el foi cando se marchou de aquí, deixando a Secretaría de Organización, eso que un pouco antes conseguíramos negociar a moción de censura en Ribadavia, donde por fin pudéramos gobernar. Sen embargo, pouco despois veu esa renuncia, unha renuncia que, por suposto, non foi esperada e que ninguén dos que estábamos ali quería. Foi cando Diego Alonso entrou despois como novo secretario de Organización e a partir de aí propúxenme motivar a xente, animar a xente, facer que este partido empuxara con máis forza que nunca e de dúas maneiras. Unha, facendo que a Secretaría Provincial e toda a Executiva saíra fora da sede de Ourense, que se desplazara por toda a provincia. E, por outra parte, creei un acontecemento con base histórica que todos coñecedes como Conmemora, para facer unha unión provincial. Esas eran as dúas intencións que tiña naquel momento. Que saídas houbo da Executiva Provincial? Quen tuvestedes a honra de participar nelas, digo honra, vounas lembrar. A primeira foi en Castrelo de Miño, o Náutico. A segunda, en Carballiño. Fóramos a unha cafetería Pituxo, porque non había outra maneira de ir naquel día, era un sitio subterráneo, pero naquel lugar decidimos quen iban a levar os premios de Conmemora que se iba a celebrar despois. Despois foi na Peroxa. E na Peroxa é o lugar onde se fixo, ademais despois o primeiro Conmemora. Despois desplazámonos hasta Melón, que moita xente non coñecía o mosteiro de Melón. E ali tuvemos a Executiva. Despois fomos tamén a Carabela, unha cafetería en Barbadás. Fomos á sede de Berín. Fomos despois a Ramirás, o Picouto, un local social importante que teñen ali. Fomos a un bar en Castro Caldelas, a alcaldesa, que estamos hoxe por aquí, vamos ir ao Castelo, pero como sabíamos que nos iban a criticar, tuvemos que acabar nun bar, pero ali tamén nos xuntamos. Que conseguimos con eso? Conseguimos presenza no territorio, os nosos alcaldes, alcaldesas, os nosos candidatos e candidatas sentíronse apoiados. Non está mal que 20 e pico ou 30 e pico persoas cheguen todas a vez a un lugar determinado. E aparte, moita xente do propio partido tuvo a oportunidade de coñecer o territorio en moitos lugares que non coñecía en absoluto. Entonces, eu entendo que esa foi unha iniciativa positiva. E despois, pois, lóxicamente, veo a iniciativa de Conmemora. Conmemora tiña un obxectivo, non? O obxectivo era lembrar de modo simbólico as raíces do socialismo en Ourense,
é unha das cuestións tamén das que, sinceramente, me sinto afortunado de poñer en marcha a Secretaría de Memoria Democrática, Memoria Histórica inicialmente, no partido. Pero con Conmemora fixemos algo diferente. Naquela primeira Conmemora que houbera na Peroxa, foron 24 de abril, un día antes do 25, que era en Portugal, chamamos a Festa dos Claveis, inda que a data exacta non se corresponde con esa, a data de Conmemora da boda do pai e da nai de Pablo Iglesias Pose. Naquel momento nós fixemos unha iniciativa na Peroxa na que entregamos diversos premios. Acórdome cando celebrábamos isto que veu María Luisa Carcedo, daquela era a presidenta e sigue sendo da Fundación Pablo Iglesias, entregámoslle a acta de matrimonio dos pais de Pablo Iglesias, que agora está na Fundación Pablo Iglesias, precisamente a raíz daquelo. E nos en aquel momento déramos premios á solidaridade, déramos as mulleres, déramos o Concello de Ribadavia e o Concello de Tribes, nun caso porque era para as mulleres afgás que estaban axudando en Ribadavia e outro para as mulleres de Ucraína. Naquel momento falábamos de momentos, o lema era un momento de cambio en tempos complexos, que é o que estaba pasando así a día de hoxe a guerra de Ucraína, como todos sabedes. E tamén déramos premios a José Rivera, que é a memoria viva deste partido, un premio a sustentabilidade ao Concello de Amoeiro, porque fora o que puxera en marcha un montón de iniciativas sobre esta materia, e un premio a cooperación a Eurocidade Chaves Berín, porque xustamente estaban colaborando tanto o alcalde de Chaves como o alcalde de Berín, o alcalde de Chaves veu aquel día, e fixemos un acto ben fermoso. Aí arrancou Conmemora. Conmemora, despois veuse hasta a Carballeira de Santa Cruz, hasta este mesmo lugar, na seguinte edición. E aquí honramos a unha persoa que é Carmen Rodríguez Novoa, centenaria, que agora está, para quen non o saiba, está nunha residencia en Chandrexa de Queixa. Falei ca familia para ir a visitala, pero sempre están poñendo problemas, espero que non siga habendos. Por o que me dixeron, o seu estado de saúde impídelle, sí, mobilidade, pero parece que non a nivel mental, parece que ten da capacidade. Eu irei na ver, por suposto que sí. E ademais deuselle un premio a ela porque ela era a muller de Juan Antonio do Pazo. Juan Antonio do Pazo foi un activista e sindicalista socialista de Amoeiro a cuxa muller, Carolina Regueiras, violaron e asesinaron no ano 37. Ese home, que despois foi o marido de Carmen Rodríguez Novoa, tamén foi honrado ese mesmo día porque estábamos honrando a nosa memoria. O seguinte Conmemora, o terceiro, foi en Maceda, aos pés do castelo. E a verdade, foi un lugar ben bonito, un lugar no que o lema tiña que ver con Europa, estábanse celebrando as europeas, e Nicolás González Casares, o eurodiputado, viñera aquel día. E naquel acto entregáramoslle dous premios. Un premio eran, neste caso, dúas persoas que levaban máis tempo afiliadas ao partido. Unha era Mercedes Bouzo Nova, da agrupación de Ourense, e outro a Gumersindo Penín Opazo, da agrupación de Xinzo de Limia. Foron dous actos ben bonitos. E o último, en Lobios, que o lema era a lenda posverdade. Fixadevos que os nomes de todas as accións que se facían teñen relación contextual co que está pasando en cada un dos momentos. Pois, bueno, foi un lugar, Lobios, que nos eliximos por varios motivos. O primeiro, para potenciar o candidato que temos ali, obviamente. Pero o segundo tamén é para facer novamente esa conexión con Portugal que iniciáramos na Peroxa. Por eso Vasco Ribeiro, profesor de políticas de Oporto, veu ese día, e tamén veu Nieves Lagares desde a Universidade de Santiago, acompañados ademais de representación política relevante, como foi Carmela Silva, que viña como presidenta do partido, aparte de como concelleira en Vigo e como tamén senadora, e Manuel Escudero. Manuel Escudero é o presidente da Fundación Avanza. A Fundación Avanza é o núcleo de pensamento do Partido Socialista a día de hoxe. E, ademais, quedou tan impresionado co acto que non coñecía ningún semellante a nivel provincial que nos requiriu unha recensión que saldrá publicada próximamente en El Socialista para explicar xustamente que é Conmemora.
Este é un informe de xestión, como podedes ver, que se basa nos actos, que se basa nas actividades, que se fundamenta nos obxectivos políticos que persigue e que busca, ante todo, motivar para que estas iniciativas de consideralo a seguinte executiva, Álvaro, de considerarla se manteña. Si credes que a nova executiva debe sair e estar en contacto cos demais concellos, creo que é acertado. Si considerades que conmemora se debe manter, creo que tamén é unha cuestión que debe manterse no tempo, porque, a fin de contas, é a nosa memoria, é o que nos distingue, e é un cónclave provincial que une o partido. Que máis actividades se fixeron desde a Executiva Provincial? Bueno, hai outra que ten que ver cunha iniciativa que se fixo finalmente, que o nome que eu pensei que sería o Masaqueide é o de Parladoiro. Un parladoiro, como sabedes, é o que hai nas fiestras, nas casas, onde se poñan as persoas e se poñan a falar entre elas. En ese parladoiro o que pretendíamos era abrir o partido, e traer persoas relevantes que puderan intercambiar as súas opinións con xente sobre temas importantes. Nese momento foi cando veu Afra Blanco, foi cando veu tamén a compañeira Charo Velasco para falar do caso Nevenca. Cando veu, Javier Solana non veu, foi unha videoconferencia para falar de temas internacionais. Cando veu Abel Caballero para falar do futuro do sur de Galicia. E cando veu Xosé Fortes para falar da conquista da democracia. Esas iniciativas que tuveron lugar na sede de Ourense tamén deben ter lugar no resto das sedes da provincia. As sedes do Partido Socialista non poden seguir fechadas e abrirse únicamente cando vai haber un cónclave político. Teñen que estar abertas permanentemente, teñen que ter actividades, teñen que ser casas do pobo reais. Nos creemos, cando digo nos, falo en plural majestático, estou me referindo ao Partido Socialista, espero que siga sendo así, que o fundamental do Partido Socialista é representar a xente. E só representamos a xente se estamos nas rúas, se temos as sedes abertas, se facemos actividades, se nos reunimos, inda que só sexa unha vez anualmente toda a provincia, se, en definitiva, temos memoria e somos capaces de ter novos proxectos. Eu, nese sentido, teño que agradecer tamén ao facer o relatorio político, pedinlle contribucións a moitas persoas. O seu nome non se verá reflectido nas contribucións. Estuve mirando outros relatorios para ver se efectivamente como construían os relatorios. Non se sabe en ningún caso como se construen, polo que vin nosotros. No caso do que eu tiven a honra de coordinar e realizar, hai partes propias, hai partes que son contribucións de compañeiros e compañeiras, hai partes que son contribucións extraídas, sintetizadas, realizadas a partir de outros relatorios, e hai tamén unha cousa que nos anteriores relatorios, houve 2 relatorios nos 2 congresos anteriores. O primeiro fixen eu era moi pouco ortodoxo, a verdad, era máis emotivo que ortodoxo. O segundo fixo Diego Alonso, era moito máis ortodoxo, teño que dicilo, e este último é emotivo e ortodoxo, ou ese intentei. E vin que outros relatorios tiñan como obxecto, e por iso non estaban nos anteriores, unha introdución do secretario xeral en ciernes, que basicamente o que con eso quere transmitir un espírito do que quere facer. Nese mesmo sentido, puxenlle ollando un futuro de esperanza para a nosa terra. Iso é unha aportación exclusiva miña que leva a miña asignatura. Polo que se ve, digo, isto non sei nada do ámbito orgánico, hai unha emenda para eliminalo. Eso é lícito? Supoño que sí, non o sei, eu non o creo, porque non forma parte do articulado, non? Cando tú fas un articulado, como veredes no relatorio, ten números, e con cada número a parte que se pode eliminar. Non sei, eu non trataría con ese desdén ou falta de respeto á vontade dunha persoa que quere motivar a xente, pero se así o considerades, se queredes eliminalo, tedes toda a liberdade do mundo. Cada un califícase por os seus actos. Eu, obviamente, o único que pretendo é animar a xente, motivar a xente, e estou neste partido con ese único propósito. Entrei en política para motivar a xente, intento seguir en política motivando a xente, senón non estaría, senón para iso é mellor non estar. E o que vos pido a todas e a todos os que estades aquí, se queredes que este partido sexa espello da cidadanía que está aí fora, eu xa non digo hora de que estén esperando por nós. Non o digo porque esa percepción
debe decir o seguinte candidato. Neste caso xa non é candidato, xa é novo secretario provincial. Con eso mesmo, dicir que a solidaridade, a confianza, a defensa das persoas que se encontran en peores circunstancias vitais, non permitir abusos de ninguna maneira, nin acosos, nin permitir que ninguén distorsione a memoria, nin as palabras, nin os feitos dos demais, sendo limpos, transparentes, collendo un pouco a ideoloxía que realmente nos sirve de base e que ten moito para criticar. Eu teño que dicir que o Partido Socialista durante moitísimo tempo, canto máis leo e investigo, máis erros atopo. Erros que eu tamén teño. Pero se somos quen de falalos, se somos quen de discutilos, se non nos ocultamos, nin nos engañamos, nin nos faltamos ao respeto, será moito máis posible que sexamos un partido limpo e o partido que a xente está esperando por nós. Espero que sexa así. Álvaro, eu, de verdade, desexoche toda a sorte e fortuna, porque a sorte e fortuna que ti teñas e teña a executiva vai ser a que teñamos nós, a que teña o partido, e tamén vai ser a fortuna que teña a cidadanía que se beneficiará de elo. Pídovos a todos compromiso, lealdade, pídovos a todos respeto por nós mesmos e respeto por a xente que está aí fora. E, sobre todo, este tiña que ser un discurso como encomiástico, non? Do típico discurso de que todos falemos do ben que nos vai e de todas estas cousas que nos van a motivar e tal. Non, este ten que ser un discurso real. E deste discurso real e da discusión e do debate creo que poderemos sacar un partido que mereza a pena. Senón, todo o demais será deixar pasar o tempo mentras a xente se esquece de nós. Moitas grazas. Ben, rematada a intervención, de novo agradezo e reitero o noso agradecemento a Rafael Rodríguez Villanino. Se non hai peticións de palabra, dende esta mesa pídese votación por aclamación para aprobación do punto número 4 da orde do día. Pasamos ao punto número 5 da orde do día. Elección da Comisión Electoral do Congreso e apertura do prazo de presentación de candidaturas, Comisión Executiva Provincial, Comisión Provincial de Ética e membros dos comités. Pídese a formulación de propostas para a Comisión Electoral. Non hai máis propostas? Procedo a ler o nome das compañeiras e compañeiros que van a formar parte da Comisión Electoral do Congreso que se constituirá neste mesmo edificio na planta de abaixo. Son os seguintes: Antonio Estévez Blanco, Rocío Moreiras Pavón, Noelia Rodríguez Travieso, Antonio Paradela Blanco, Edith Filguera Rodríguez. Muchas gracias, compañeros. Vou vos dar unhas pequenas pinceladas de información. Segundo se establece na orde do día e no horario que fixou o comité organizador, procedo a informarvos do desenvolvemento das próximas horas. Vamos dividir o traballo en dous bloques en dúas materias, en canto ao proceso de elección e en canto ao traballo nas comisións. En canto ao proceso de elección, dende este momento e ata as 12 horas poderán presentarse ante a Comisión Electoral, que se constituirá ahora de inmediato, as candidaturas a órganos provinciais. Serán proclamadas ás 12 da mañá. Nese momento, ás 12 horas, se procederá á apertura do período de votación das candidaturas proclamadas, que pechará a 1 en punto. A proclamación e lectura dos resultados terá lugar a 1:15 neste mesmo plenario. En canto ao traballo das comisións, ás 10:30, non, agora mesmo salir, procederás á constitución das comisións de traballo e debate das emendas en comisións. Cada un de nós, delegados, temos na nosa acreditación unha letra A ou B en función da comisión que nos pertenza. A letra A é ponencia, a letra B estatutos. Pregamos puntualidade, obviamente xa non é posible. Ás 13:15, rematados os traballos das comisións, se procederá a presentación e aprobación do plenario das resolucións de comisión e se procede, debaterás e procederás a votar as enmendas. Polo tanto, se vos parece, rematamos esta parte do Congreso, da sesión, retomaremos o traballo no plenario ás 13:15, a 1:15 en punto, e vamos agora á constitución das comisións de traballo. Moi bo día, compañeras e compañeros. Bo día de novo. Retomamos este traballo neste plenario
Pasamos ao seguinte punto de orden do día. Presentación e aprobación polo plenario das resolucións das comisións de traballo se procede debate e votación das emendas. Vou proceder á lectura dos ditames da Comisión de Relatorio Marco e ditame da Comisión de Estatutos. Primeiro, celebrada a Comisión de Estatutos, segundo disposto nos artigos 27 seguintes do Regulamento Federal de Desenvolvemento dos Estatutos Federais, procedese ao debate e votación das emendas presentadas. Segundo consta na correspondente acta, as votacións foron as seguintes. Votación número 1, aceptada a emenda de introdución do relatorio. Votación número 2, aceptadas emendas do bloque B nun partido organizado e moderno. Votación número 3, aceptadas emendas do bloque C que promova a participación da militancia e apertura á sociedade. Votación número 4, aceptadas emendas do bloque D incorporar a mocidade na toma de decisións sociais e de partido. Votación número 5, aceptadas emendas do bloque H comunicando entre nós e de cara ao exterior. Votación número 6, aceptadas as emendas do bloque N promovendo a cultura e participación social. Votación número 7, aceptadas as emendas do bloque R, Ourense unha provincia conectada ao territorio. Votación número 8, aceptadas as emendas do bloque S, o emprego como sostén da poboación. Votación número 9, aceptadas as emendas do bloque T, contribuindo a superar a parálisis e a falla de planificación cun modelo de desenvolvemento industrial do territorio ourensán. Votación número 10, aceptadas emendas do bloque U, cun medio rural con futuro en Ourense. Votación número 11, aceptadas emendas do bloque 5, mentres protexemos un medio ambiente que é sina de identidade na nosa terra. Votación número 12, aceptadas emendas do bloque X nun mundo en migración. Terceiro, non foron registradas incidencias ou outras cuestións, ningunha. Cuarto, elevase o presente dictamen para a súa aprobación no plenario do 5º Congreso a partir das 13:15 horas, segundo programa. En Ourense, ás 12 horas do 18 de maio de 2025, asinado pola presidenta. Ben, leída este dictamen, pídese posta mesa a votación por aclamación, se non hai cuestións ao respecto. Ben. Seguimos co seguinte punto, lectura do dictamen da Comisión de Estatutos. Primeiro, celebrada a Comisión de Estatutos, segundo disposto nos artigos 27 seguintes do Regulamento Federal de Desenvolvemento dos Estatutos, procedeuse ao debate e votación das emendas presentadas. Segundo consta na correspondiente acta, as votacións foron as seguintes. Votación número 1, aceptar a emenda número 15 do artigo 1. Votación número 2, aceptar a emenda número 2 do artigo 6. Votación número 3, aceptar a emenda número 3 do artigo 8. Votación número 4, aceptar a emenda número 3 do artigo 26. Votación número 5, aceptar a emenda número 4 do artigo 30. Votación número 6, aceptar a emenda número 5 do artigo 34. Votación número 7, aceptar a emenda número 6 do artigo 36. Votación número 8, aceptar a emenda número 7 do artigo 42. Votación número 9, aceptar a emenda número 8 do artigo 44. Votación número 10, aceptar a emenda número 1 referido ao capítulo 5. Votación número 11, aceptar a emenda número 9, artículo 56. Número 10, artículo 57. Número 11, artículo 58. Número 12, artículo 59. Votación número 12, aceptar as emendas 13 a disposición transitoria primeira e as emendas 14 e 16 a disposición transitoria segunda. Non se registraron outras cuestións ou incidencias e elevase o presente ditamen para a súa aprobación no plenario do Congreso a partir das 13:15 horas, segundo programa, asinado pola presidenta da Comisión. De novo, se non hai intervencións, pido a votación por aclamación do presente dictamen. Ben, pasamos ao punto número 10 da orde do día. Proclamación dos resultados das votacións. Procedo a dar lectura da acta da Comisión Electoral. Acta de escrutinio da votación realizada para a elección dos órganos provinciales de representantes nos comités elaborada pola Comisión Electoral do 5º Congreso Provincial do PSG-PSOE de Ourense. Sendo as 13 horas do... que di hoxe? 18 de maio no restaurante da Carballeira de Santa Cruz na cidade de Ourense, unha vez concluído o escrutinio das votacións realizadas para a elección dos órganos provinciais e dos membros dos comités provincial e federal, a Comisión Electoral informa ao plenario de que se produciron os seguintes resultados. Comisión Provincial de Ética, votos emitidos 70, votos nulos 0, votos en branco 4, votos a favor 66. Queda elixida a Comisión Provincial de Ética con 66 votos, o que equivale ao 94,29% dos votos válidos.
Membros Comité Provincial, votos emitidos 71, votos nulos 0, votos en branco 4, votos a favor 67. Quedan elixidos os membros do Comité Nacional con 67 votos, o que equivale ao 94,37 dos porcentaxe dos votos válidos. Comisión Executiva Provincial, votos emitidos 71, votos nulos 0, voto en branco 4, votos a favor 67. Resulta elixida a Comisión Executiva Provincial de Ourense con 67 votos, o que equivale ao 94,37% dos votos válidos. Membro do Comité Federal, votos emitidos 71, votos nulos 0, votos en branco 4, votos a favor 67. Queda elixido membro do Comité Federal con 67 votos, o que equivale ao 94,37% dos votos válidos. E para que así conste, esténdese a presente acta que asinan os membros da Comisión Electoral Provincial. Quedan proclamados, polo tanto, os novos órganos do partido. Bueno, sin máis, pasamos ao punto número 11 da orde do día, denominado clausura. De novo, nesta mesa, queremos saudar a compañeros e invitados que se foron incorporando ao longo da mañá e que paso a comentar. Nos acompaña tamén, non sei se está ahora mesmo no plenario, se non estará a punto de chegar, Pedro Blanco, delegado do Goberno de Galicia. Nos acompaña Aitor Bouza Manso, secretario de Acción Electoral e Formación da Comisión Executiva Nacional Galega. Nos acompaña Francisco Cardama Santiago, secretario de Innovación e Transformación Digital da Comisión Executiva Nacional Galega. Nos acompaña Celso Fernández López, secretario executivo da Comisión Executiva Nacional Galega. Nos acompaña Ignacio Gómez Pérez e Patricia Domínguez Barja, secretarios tamén da Comisión Executiva Nacional Galega. Nos acompaña Lara Méndez López, secretario de Organización da Comisión Executiva Nacional Galega. Bo día. E nos acompaña tamén Xurxo Doval, secretario das Xuventudes Socialistas de Galicia. E sin máis, recibimos a Álvaro Vila Araujo, secretario provincial do PSG-PSOE, e a Xosé Ramón Gómez Besteiro, secretario xeral da Comisión Executiva Nacional do PSG-PSOE de Galicia. Bueno, antes de comezar coas intervencións de clausura, quería rematar o traballo desta mesa, agradecendo ás compañeras e os compañeros que nos acompañan hoxe e agradecendo tamén a todas as persoas que fan posible sempre a celebración destes eventos. Sabedes que sempre hai moito esforzo, moito traballo, moitas traballadoras, moitos traballadores, moito personal, e quero personalizar neles o saludo e o agradecemento para o bon funcionamento deste partido. Tamén quería proceder a chamar os novos compañeras e compañeiros para que pasen a ocupar os seus asentos na Comisión Executiva Provincial a medida que vos vaya chamando. Vou a proceder á lectura da nova Comisión Executiva Provincial. Secretario de Acción Territorial, Jesús Rafael Pereiras Vázquez. Secretario de Políticas de Seguridade e Emerxencias, Manuel Lorenzo Feijóo. Secretaria de Estudios e Programas, Luisa dos Santos de Jesús. Secretario Adxunto de Medio Rural, Ignacio Rodríguez Nieves. Secretario de Política Forestal, Celso Basalo Gómez.
Secretaria de Cultura e Turismo, Xerezade Núñez Rodríguez, que non se atopa xe con nós, que non dou chegado por un imprevisto, pero que lle mandamos igual un forte aplauso esperando que se incorpore canto antes. Secretario de Despoboamento e Reto Demográfico, Aquilino Domínguez Díaz. Secretaria de Infraestructuras e Mobilidade, Victoria Morenza do Forno. Secretario de Apoio aos Municipios, José Manuel Rego López. Secretario de Medio Ambiente, Noelia González Viso. Secretario de Dereitos LGTBI, Javier Alén Velo. Secretario de Migracións, Teresa Barge da Pía. Secretario de Acción Sindical e Traballo, Manuel Sotelo Vila. Secretario de Medio Rural, Francisco López González. Secretaria de Deportes e Políticas Saudables, Carmen Blanco González. Secretario de Memoria Democrática, Xosé Lois Carrión. Secretaria de Educación e Política Social, Ana Belén Peleteiro Prieto. Secretario de Industria e Desenvolvemento, Aurentino Alonso Araujo. Secretaria de Comercio e Emprendemento, María Luz Ro Cabo. Secretario de Mobilización e voceiro de Executiva Provincial, Patrick Rodríguez González. Secretario de Vivenda, Daniel Barredo Vázquez. Secretaria de Inclusión Social, María Antonia Delgado Fernández. Secretario de Economía e Emprego, Manuel Carracedo Rodríguez. Secretaria de Sanidade, Noelia Rodríguez Travieso. Secretaria de Maiores e Discapacidade, Josefa Morgade Rúa. Secretario de Xunta, Organización e Administración, Javier Rey Rey. Secretaria de Política Municipal, Susana Rodríguez Estévez. Secretaría de Acción Electoral, Miguel Rodríguez Ojea. Secretaria de Benestar Social e Dependencia, Olaya Meiriño López.
Secretaria de Igualdade, Eva Pérez Gamote. Secretario de Organización, Antonio González Fiuza. Vicesecretaria Xeral de Relacións Institucionais, Carmen Rodríguez da Costa. Vicesecretaria Xeral, Marina Vaz Quintillán. E secretario xeral, Álvaro Vila Araujo. Nos acompañan tamén, sin antes esquecernos, me esquecía antes de saludar o presidente da Asociación de Empresarios do Polígono San Cibrao, que lle agradecemos a súa presencia. E tamén a Asociación de Persoas Sordas de Ourense, a quen lle agradecemos a súa presencia e a súa participación en actos como este. Sin máis, procedemos ao turno de intervencións. Ten a palabra Carmen Rodríguez da Costa, deputada autonómica do PSDG e vicesecretaria do PSDG-PSOE da provincia de Ourense. Gracias, Diego, presidente. Bueno, en primeiro lugar, quero enviar unha aperta afectuosa a todas e todos os militantes socialistas da provincia de Ourense a que estades hoxe. E aquí tamén a todas aquelas persoas que día a día fan deste partido, o Partido Socialista, sexa unha ferramenta útil para transformar a vida da mocidade, das mulleres e das persoas que máis o precisan. Quero tamén agradecer profundamente o traballo incansable dos traballadores e das traballadoras do partido que fixeron posible que hoxe este congreso funcionase como un reloxo. Grazas de todo corazón. Grazas, Bea. Grazas tamén aos membros da mesa polo seu magnífica labor, as persoas que presentastes e defendestes enmendas que enriqueceron, sin dúbida, o relatorio político deste Congreso e as que participades activamente nas distintas mesas de debate. Este é o camiño, un partido vivo, plural, comprometido, que dialoga, que construe e que pensa no futuro. Non podo deixar de felicitar a executiva saínte polo esforzo e o traballo adicado nestes últimos 3 anos. Tamén saudar, como non, os invitados, o secretario xeral da provincia da Coruña, Bernardo Fernández, o secretario xeral da agrupación de Compostela, o delegado do Goberno, o subdelegado do Goberno, como non, as xuventudes socialistas representadas hoxe polo seu secretario xeral, Xurxo Doval. E tamén non me esquezo da miña secretaria xeral, a da agrupación municipal de Ourense, Natalia González. E como non, quero agradecer ao novo secretario xeral, Álvaro Vila, a confianza que deposita en min todo o equipo que o acompañará nesta nova e ilusionante etapa. Álvaro, temos por diante
retos importantes, pero tamén temos unha militancia forte, unhos alcaldes e alcaldesas preparados e un proxecto de futuro. E sabemos que ti tamén estás preparado porque coñeces ben a realidade desta provincia, Álvaro. Os desafíos demográficos, as carencias educativas, os problemas sanitarios, a falta de oportunidades laborais. E sabemos que, dentro da tua experiencia como alcalde e portavoz na Diputación de Ourense, serás quen de construir para Ourense un proxecto que ilusionará a cidadanía, un proxecto que volva a por Ourense no mapa do progreso, da igualdade e da xusticia social. Un camiño, compañeros e compañeiras, que só será posible se o facemos unidas e unidos, porque a unidade non é só un concepto, unha palabra, é unha forma de facer política para os socialistas no respecto, na colaboración e na lealtade ao partido e á sociedade que queremos servir. É momento de que as persoas designadas para os distintos órganos elegidos hoxe demostren estar á altura da responsabilidade que os militantes e as militantes nos otorgaron e que todos e todas, como organización, saibamos estar á altura destes tempos. Tempos complexos que vos vou contar, tempos nas que as oligarquías económicas, a lombos da doutrina da extrema dereita, ameaza con desmontar un sistema de garantías e mecanismos de protección cos que as sociedades cohesionan e dan estabilidade á poboación na súa gran maioría. Tempos, quizáis non tan distintos, os que en 1789 levaron a Pablo Iglesias a pôr en marcha un mecanismo que puidera defender o traballador, as grandes masas proletarias do abuso do empregador e do esprezo das clases privilexiadas. En esta nova andaina contamos cun piar fundamental. O noso secretario xeral, José Ramón Gómez Besteiro, que será e é referencia, forza e inspiración neste tempo que agora iniciamos, José Ramón, e tamén con Lara Méndez, secretaria de Organización e compañeira parlamentaria. Un orgullo para min compartir con eles traballo e compromiso, un exemplo de boa política, de rigor, de solvencia e de paixón polo servicio público. Con José Ramón, con Álvaro, ca nova executiva e con todos e todas nós temos todo o que precisamos para construir unha alternativa á cidadanía de confianza nunha política útil, transformadora, feita dende os valores e coa mirada posta sempre no ben común, porque hai outra forma de facer política. Moitas gracias, compañeiros e compañeiras, e agora vos deixo con quen está traballando para que a Xunta de Galicia volva a ser un goberno progresista, con proxectos, con ambición transformadora e coa xente e con o territorio no centro das políticas públicas. Compañeiro e amigo José Ramón Gómez Besteiro. Moitas grazas. Moitas grazas. Moitas grazas a todos e a todas. Hoxe, nesta clausura dun congreso, o que poñemos fin ao proceso de renovacións provinciais no partido, hoxe en Ourense, a semana pasada en Coruña, en Lugo, a anterior na provincia de Pontevedra, e facendo o que sabemos facer os socialistas, que é votar, decidir, renovar, cambiar, avanzar cara ao futuro. O levamos facendo desde fai 146 anos. 146 anos, cando se xuntaron os e as socialistas en Madrid e decidiron non solamente que era importante construir un sindicato, facer un sindicato, sino que era importante tomar o poder democráticamente, e que era importante construir un partido de clase con unha amplia maioría e que efectivamente era o que iba a permitir cambiar as condicións de vida dos traballadores e das traballadoras, en definitiva da inmensa maioría dos veciños e dos cidadáns de España por aquel entonces. Era a ansia que tiñan fai 146 horas. E hoxe o estamos facendo, despois deses 146 anos, renovando democráticamente con primarias
como solamente sabemos facer nós e solamente como parece que solamente facemos nós aquí en Galicia. Os demais parece que fan unhas renovacións, pero desde logo votación e o mando aos militantes non lle lo dan nunca. E o Partido Socialista sí é o único partido que votan os seus militantes e deciden que organización queren para os vindeiros anos. Quero felicitar, como non pode ser, e además é así, a quen foi elexido secretario provincial nunhas primarias e que hoxe é ratificado coa súa magnífica executiva aquí en Ourense, o compañeiro Álvaro Vila. A miña felicitación, os meus parabéns, e tamén para quenes participaron, para quen participou nese proceso de primarias, para Patricia, que competiu nun proceso democrático e que os vindeiros 4 anos tamén é unha parte importante do desenvolvemento do partido aquí tamén na provincia de Ourense. E como non tamén a quen foi secretario provincial durante varios anos, a Rafa Villarino, que dirixiu o partido á situación actual e que efectivamente é parte tamén dese éxito e dese traballo futuro donde ninguén sobra e donde debemos estar todos apostando e apoiando nesa decisión. Ben, vamos cara a un proceso electoral dentro de 2 anos, pero temos que prepararnos xa agora. Esa é unha das cuestións que ten que afrontar as executivas provinciais, o partido nas provincias, o partido en Galicia e en toda España, pero ese reto que temos é o reto das municipais, ese reto que é o de confeccionar as millores candidaturas de homes e mulleres para ofrecer á cidadanía o que solamente nós sabemos facer, que é ofrecer ese traballo directo, ese traballo presente, ese traballo, que está máis próximo aos ciudadanos e, sobre todo, tratando de resolver os problemas que teñen no seu día a día. Esa é a máxima que nosotros defendemos o noso proxecto político e é a máxima de conseguir éxitos nesas eleccións. E ora temos 2 anos onde nos temos que dedicar fundamentalmente a eso. E facémolo, ademais, facendo política, que é como, a pesar de que algúns creen que non é tempo de política, que é de outras cousas, nós seguimos confiando na acción política e que temos que facer política todos os días do ano. E nese camiño de facer política é onde nós temos que trasladar o noso mensaxe, onde estamos representando o goberno, como é o caso en Galicia, con o noso delegado e os subdelegados e subdelegadas que están traballando e traendo a acción do goberno aquí do moito e bon que se está facendo en Galicia, que ten un nome e un apellido que é o do Partido Socialista. E camiñando a esas eleccións municipais, que o obxectivo que temos como partido, sin lugar a dudas, é un reto, complexo. Vos sabedes ben, somos o partido de máis de 100 alcaldías en Galicia, gobernamos máis do 50% da población de Galicia o Partido Socialista, ben de forma mayoritaria ou ben en coalicións de goberno, pero en todo caso que enrixe a vida diaria nas cidades e nos povos desas 100 alcaldías é o Partido Socialista. En definitiva, vamos a unhas eleccións que son moi do Partido Socialista. Somos un partido municipalista e iso non lle quita ningún só ápice ao que nós facemos como dende Galicia ou dende o Estado. Pero a nosa base é a proximidade, é o apego ao veciño e a coñecer e escoitar para propoñer esas políticas que solamente nós sabemos facer. En un escenario onde temos, por un lado, un Partido Popular que está sometido á confrontación permanente, esa confrontación directamente con Madrid, vos o vedes a diario, esa confrontación da que responsabiliza sempre a Pedro Sánchez en todos os casos, de todos os casos e de todas as situacións, a responsabilidade sempre de Pedro Sánchez. Non é algo que teñamos que nos colla por sorpresa. O Partido Socialista sempre se castigou dese sentido. Recordade cando se criticaba a Felipe González, cando se decía tamén váyase señor González, ou cando criticaban a José Luis Rodríguez Zapatero. A dereita sempre fai o mismo. Cando non é capaz de resolver e cando ve que o goberno sigue firme en maus do Partido Socialista, fai o ataque persoal. Eso non é algo que nos deba sorprender. O vivimos ora con Pedro dunha forma máis personal, máis intensa, pero moitos dos que estades aquí recordades como se atacaba a González, como se atacaba tamén a José Luis Rodríguez Zapatero. Por tanto, centrémonos no importante, que é facer política e preocuparnos dos problemas que teñen os nosos veciños máis próximos para esas eleccións, pero de todos os veciños en clave xeral, defendendo a política que facemos. A política que fai o Goberno de España, a política que planteamos os socialistas aquí en Galicia e a política que levamos os socialistas e as socialistas nos diferentes concellos, que é fixar nos problemas reais e non nas invencións que teñen cada un nos seus propios concellos. Pasen un poquinho deso, que me... Gracias. Por tanto, nese camiño maravilloso, que é o que nós nunca
tememos, que é o proceso electoral, unhas veces con máis éxito, moitas veces con éxito, e outras veces ante determinadas situacións, vivindo esa pasión que vivimos nós das eleccións municipais. E aí é onde nós temos que implicarnos, como decía ao principio, para buscar candidaturas fortes de homes e mulleres que teñan presencia no territorio e, sobre todo, que teñan capacidade de influencia cos veciños e cas veciñas. E en ese mundo que vivimos, sobre todo de facer política, vos decía, nos encontrábamos con un Partido Popular confrontando permanentemente con España. E, por outro lado, aquí en Galicia, con sumisión ao que lle manda Feijóo. Nesa defensa particular dos intereses de Galicia, simplemente mirando para o que a rueda lle marca directamente desde Madrid Alberto Núñez Feijóo. E, por outra banda, temos o BNG, ese nacionalismo que está ahora ao cabalos dun soberanismo improductivo, dun soberanismo desfasado e cunha estética pois un pouco tamén descabellada, non? Nunhas posicións onde efectivamente non sabemos moi ben que defenden ante determinadas cuestións, pero sí sumíndose a un soberanismo populista que nós tamén temos que discutir e rebatir no territorio. Ese nacionalismo que mira para Rusia dunha maneira e para Gaza de outro. Ese nacionalismo que fala de ter ora un concerto económico cando o que necesitamos en Galicia non é solamente dar solidaridade fiscal, sino recibir solidaridade fiscal. Ese nacionalismo que ante determinados avances de modernidade e reindustrialización dice a todo que non. Pois entre ese Partido Popular, que é o que representa o non e a confrontación a todos os avances que se están facendo, e ese BNG, que representa tamén unha confrontación pouco intelixente e pouco productiva para o noso país, ou pouco rentable, é onde nós defendemos esa posición de esquerdas, que, como sabedes, a esquerda é fundamentalmente solidaridade, dala e recibila, pero tamén é, sobre todo, igualdade. Igualdade e solidaridade é a máxima da esquerda deste país. E nós somos a esquerda que cambia as cousas, a esquerda que pode, a esquerda que, dentro do goberno e dentro da acción do goberno, é capaz de cambiar a vida das persoas. Nós somos capaces de facer eso. E o estamos facendo porque o noso modelo, que é o verdadeiro enemigo que ten a dereita, o modelo do Partido Socialista, que ven de demostrar que é un modelo que funciona, que é un modelo que crea emprego, que genera riqueza, pero, sobre todo, que distribuye riqueza. Cando nos decían que non se debía subir o salario mínimo interprofesional porque decían que iso vai a afectar ya a productividade das empresas, se confirmou que era falso. Cando se decía que non era posible garantizar o sistema de pensións, darlle estabilidade económica, mantelo e proyectalo hacia o futuro, hacia as futuras generacións, dixeron que non se podía facer porque iso incrementaba enormemente o gasto público. E demostramos que sí se pode facer. Cando dixemos que os contratos cambiaban de temporal a indefinidos, dixeron que tamén iba a perjudicar a productividade e que iba a haber unha caída de emprego. E hoxe temos máis de 21 millóns de persoas traballando e contratadas e cotizando a Seguridade Social. Porque iso é o que tema a dereita, que a xente sepa que o modelo socialista é un modelo que funciona e que é un modelo, ademais, que permite medrar e distribuir a riqueza dun xeito daqueles non queren. Por iso deso non queren falar e dirigen o seu ataque hacia os ataques persoais, como, por certo, sempre fixeron. E nós, o noso, que é cambiar este país, tamén Galicia, reindustrializar Galicia. É verdad que fai anos, cando se falaba da industria, estábamos pensando en levar a industria fora. Esa foi a decisión que se tomou fai 30 anos. Pero ahora estamos en invertir esa situación, reindustrializar o noso país, facelo a través dunha transición verde, ecolóxica, e, por tanto, tamén boa e rentable para Galicia. Cando estábamos falando de apostar pola innovación, polo coñecemento, é unha forma diferente de construir e de traballar e de avanzar e de modernizarnos, pero sobre todo de forma sostible, e sin perder de vista algo que en Ourense ou en Lugo levamos sufrindo durante moitos anos, que é a falta de cohesión territorial. E nesa línea é na que nós temos que traballar. Cohesión territorial, cohesión social, principio de igualdad, pero sin renunciar a avanzar, a avanzar e a avanzar. E esos son os gobernos que nosotros defendemos, os gobernos que protexen a maioría da sociedade, pero que protexen avanzando. Por iso eu creo que nós no que temos que pensar é en discutir, en falar día tras día da política, porque iso é o que máis temen o Partido Popular, que é o noso enemigo político, o noso adversario político, onde temos centradas as nosas posicións para mellorar a vida da inmensa maioría dos ciudadanos no noso país. Partido Popular, soberanismo desfasado e no medio a esquerda que pode, porque é a esquerda que transforma a vida das persoas. Falábamos antes de salario mínimo, pero cantos avances se fixeron durante os gobernos do Partido Socialista. Esos gobernos que agora quere frenar
a dereita pedindo un día tras outro eleccións, que gaxe eleccións, pois xa sabrá. Estamos movendo este país sin que haxe eleccións, e, por certo, sin que haxe presupuestos. Aquí en Ourense levamos a práctica unha das nosas promesas que levábamos cando fixemos a investidura de Pedro Sánchez. Levar hacia a gratuidade a AP53, que ninguén levaba eso no seu programa. Salvo nós. Nadie levaba eso. Oiga, é que de la Limpaco xa era gratis. Bueno, xa, pero a conexión que nos buscábamos era a conexión Ourense tamén, Ourense-Santiago, nese camiño a gratuidade, porque solamente a xente falaba da AP9. Solamente a xente lle preocupaba o corredor atlántico. E a nós nos preocupaba tamén esa conexión de Santiago con Ourense. Por qué? Porque quenes vivimos en zonas máis deprimidas ou menos desenvolvidas somos conscientes dos verdadeiros problemas que temos en Galicia. O despoboamento, o envellecemento da población, a dispersión da población. Por iso falamos de educación, de manter os servicios públicos, de manter a sanidade pública, de mantener activa a dependencia, porque sabemos que se eses servicios públicos fallan, a despoboación será maior, o envellecemento seguirá nunha línea crecente, e, por tanto, non seremos capaces de renovar nin de atraer población, nin de manter a población que temos e avanzar hacia maiores números de población e maior número de desenvolvemento. E é unha pescadilla que se enreda na cola, porque, efectivamente, despois, se non hai desenvolvemento industrial, non hai interés por localizar e por ocupar territorio. E iso sufrímoslo fundamentalmente en Lugo e en Ourense. Pero, ollo, tamén lle está afectando a parte da provincia da Coruña e a provincia de Pontevedra. Por tanto, somos nós os que temos que facer e falar de política, pero para cohesionar Galicia, para que non haxa dúas Galicias. E iso tamén é responsabilidade nosa. E iso tamén é a responsabilidade do que temos que demandar do Goberno do Estado, do Goberno da Xunta e do que facemos nos diferentes concellos. Por tanto, temos compromisos por diante que non poden permitir que nosotros nos ausentemos. E eu o que fago é un chamamento a esa presencia activa durante os vindeiros días, os vindeiros meses, os próximos 2 anos, para que concienciemos a todos que un bon resultado nas eleccións municipales vai a ser un bon resultado para o partido, pero, sobre todo, vai a ser un bon resultado e algo moi positivo para a inmensa maioría dos veciños e das veciñas neste país, en Galicia e nesta provincia, en Ourense. Así que ahora que se vai a convocar a conferencia de presidentes, outro día o Partido Popular estaba indignado, decía que vamos a facer unha conferencia de presidentes, pero de que vamos a falar? Bueno, eles xa van, como sabedes, a esas conferencias con o non na boca. Eles queren falar de financiación, pero fai ben poucos meses e lles dixo que se lles condonaba a débeda, e dixeron que non. Bueno, son desas cousas que non son capaces de explicar fora das súas reunións. En esa situación vai haber unha conferencia de presidentes onde se fale dos verdadeiros problemas que teñen os ciudadanos. Oye, querense falar de vivenda, vaise falar das universidades, vaise falar da formación profesional, vaise falar da saúde mental. Oye, son cousas que nos deben preocupar a todos e que nos preocupan, non? Eles están a outra cousa, pero nós debemos estar centrados nos problemas que lle preocupan á xente, que é vivenda, que é sanidade, que é a saúde mental dentro da sanidade, o que é a cuestión relativa ao emprego, o mantemento dos salarios, a reindustrialización deste país. Esos son os problemas que lle preocupan aos ciudadanos. Os outros son ficcións que só lle preguntan a quen están polo non e polo que están a destruir calquer tipo de desenvolvemento do noso país. Que están simplemente a que queiran volver os que estaban. En todo caso, xa para rematar, facendo esa revisión que facemos sempre de como a responsabilidade que temos á esquerda, que é unha responsabilidade enorme e que é costosa. Nos costa sempre moito máis as cousas que o resto dos partidos e o partido, fundamentalmente o Partido Popular. Pero disfrutamos desa pelea e desa loita democrática que é camañar hacia unhas eleccións, pero sobre todo con proxecto, con ideas e sobre todo coa ansia e con alegría, que é como nos desenvolvemos ben a nosa forma de facer política, sin estridencias, sin excluir, como fan outros cando queren defender o noso país e tanto queren, coapretan, se volven excluintes e non lles gusta despois que compartamos determinadas decisións con eles. Ese soberanismo que realmente cada vez camiña hacia posicións máis excluintes e máis radicales,
pero que nós sabemos que o éxito de toda a formación de facer política é unir, sumar e tender pontes. E nesa fórmula, traballando e falando e traballando na política todos os días, sempre hai unha oportunidade para falar de política, sempre hai unha oportunidade de sumar na política, e o que temos que ser conscientes é que, efectivamente, ninguén como socialistas, despois de 146 anos, ten máis legitimidade, máis responsabilidade e, sobre todo, máis ganas de gañar as próximas eleccións municipais, que en Ourense estou convencido de que nos vai ir muitísimo millor do que todos pensamos, como en outras partes de Galicia. Porque a xente, unha vez que pasen estas modas da dereita, esta forma de facer política que ninguén entende, ou da propia, ou de partidos que non son de esquerda, porque eu sempre digo que os partidos de esquerda son os que teñen no seu pilar a solidaridade e a igualdade. Que non promueve a igualdade e que non promove a solidaridade non é un partido de esquerdas. É outra cousa. É outra cousa. É outra cousa e ten todo o dereito a máis a facer política, legítimamente, pero é outra cousa, non é un partido de esquerdas. Pois con ese ánimo, ese é o ánimo no que vamos a traballar e onde a Executiva Nacional e o partido a nivel do país vai axudar a provincia de Ourense, a nosa organización e, sobre todo, nese traballo diario co que vades a poder contar nos próximos meses para levar o mensaje do Partido Socialista a cada recuncho desta provincia e, por tanto, deste país. Así que, sin ánimo de importunarmos máis e deixar falar o verdadeiro protagonista do día, que é o xa secretario provincial de Ourense, Álvaro Vila. Don Álvaro Vila. Bueno, bo día de novo. Xa dimos moitos bo días, pero bo día de novo. Permitideme, antes de nada, que me perdonen que non salude nin a Pedro, nin a Eladio, nin a Besteiro, nin a Lara, nin os demais compañeiros, porque os verdadeiramente os protagonistas son de vos, que a quen vou saludar. E permitideme comenzar agradecendo con profunda emoción e unha sincera gratitude a confianza que hoxe depositades en min. É unha honra, unha auténtica honra e, sobre todo, unha responsabilidade inmensa asumir o cargo de secretario xeral do PSOE en Ourense. Solo hai unha cousa que me preocupa: non estar á altura da confianza que está depositando en min. Espero estar á altura desa confianza. Agradezco, por suposto, a quen me precederon nesta labor. E quero facer unha mención especial a Rafa. É difícil explicar a relación destes 8 anos con Rafa, o percorrido tan inmenso que fixemos para a provincia, o traballo tan inmenso que fixemos para a provincia, o gran traballo que se fixo nas agrupacións, e que creo que todo o partido se debería poñer en pé de agradecer ese traballo que fixo Rafa nestes 8 anos no Partido Socialista de Ourense. Tamén quería facer unha mención especial a unha persoa que, na súa sencillez, pero na súa gran labor, e que nos trae a todos sistemáticamente e nos dá exemplo unha e outra vez da labor que fai, ou que fixo neste caso, a través da Secretaría de Migración, e creo que tamén merece un forte aplauso, que é Luís Gulín.
E tamén, por suposto, dar as grazas a todos aqueles que traballaron sin descanso por este partido. Moitas veces na sombra, en tempos difíciles e en momentos de esperanza. O voso legado é a base sobre a que construiremos o futuro. Grazas tamén ás agrupacións locais, a militancia, as xuventudes socialistas, aos concelleiros, alcaldes, alcaldesas, portavoces, cargos orgánicos e a todos os compañeiros e compañeiras que creedes, como a min, que o Partido Socialista é a forza transformadora que Galicia e Ourense necesitan. Hoxe non comeza un camiño novo, por suposto que non, senón un novo tramo dun percorrido que compartimos. Un traxecto colectivo, plural, onde o diálogo, o respeto e a unidade serán os nosos pilares. Estamos aquí porque creemos na política como ferramenta para cambiar vidas, para construir unha sociedade máis xusta, máis igualitaria e máis libre. Porque no PSOE estamos para servir, para escoitar, para representar a aqueles que non teñen voz. Non tomamos este desafío a lixeira. Sabemos que o camiño cara a un Ourense máis forte e máis inclusivo require traballo, dedicación e, sobre todo, unidade. E será esa unidade a base do noso esforzo. Queremos un PSOE que este ao carón da xente, un partido que escoite, que dialogue e que actúe. Porque o noso compromiso é ca xente, cas súas necesidades e cas súas esperanzas. Debémonos a cada recuncho da nosa provincia, a cada persoa que confía en nós para seguir avanzando cara a un futuro mellor. Compañeros e compañeiras, Ourense é unha terra rica en cultura, en historia, en tradicións, pero tamén é unha terra que ten sufrido demasiado tempo o abandono e o esquecemento institucional. Temos a provincia máis envellecida de España, aldeas que se baleiran, mozos e mozas que se marchan porque non encontran oportunidades. Temos infraestructuras obsoletas e unha clara falta de inversión. E moitas veces unha política clientelar que frea o desenvolvemento e que perpetúa desigualdades. Por suposto que queremos que a Diputación de Ourense cambie de maus. Por suposto que queremos que a Diputación de Ourense pase para o Partido Socialista. Ourense exixe compromiso. Ourense exixe que sexamos reivindicativos, que levantemos a voz e nos fagamos escoitar. Isto ten que cambiar. E o PSOE ten que ser a panca do cambio. Temos que loitar por reverter o despoboamento. Temos que loitar por unha Galicia interior do futuro. E temos que loitar pola innovación no rural, pola mellora dos servicios públicos, polo transporte digno, pola conectividade e polo acceso á vivenda. Por suposto que sí. A vivenda. Creo que os que me precederon falaron da vivenda. Quizás a preocupación principal da sociedade neste momento. É o gran obstáculo para a emancipación da xente moza. E por iso creamos a Secretaría de Vivenda. E por iso, ao frente da Secretaría de Vivenda, poñemos a un representante deses mozos que se enfrontan ao futuro con ilusión, pero con un futuro cheo de atrancos. Por suposto que vai estar unha Secretaría de Vivenda comandado por un mozo destas xuventudes. Mozos e mozas que son o futuro do partido. Claro que sí, pero tamén o presente. Como se pode comprobar na executiva que acabamos de conformar. E veñen para quedarse. Veñen para quedarse. Porque non teñen que pedir permiso para entrar. Teñen que tirar a porta e entrar. E formar parte activa deste proxecto e de proxectos futuros dentro do noso partido. E o faremos escoitando a cidadanía, porque ninguén coñece mellor os seus problemas que quen os sufre cada día. Ourense é tamén unha cidade chea de pontes. Nadie entendería a esta cidade sin as distintas pontes que unen as dúas beiras do Miño. E o Partido Socialista non se entende sin esas pontes. Que nos teñen que unir as distintas estruturas, as distintas sensibilidades, aos distintos pareceres. Invito a todos aqueles que sistemáticamente se manteñen na orilla e non se atreven a cruzar a ponte, que o fagan, que os estaremos esperando.
E por iso, o primeiro compromiso que asumo como secretario xeral é o da unidade. Sí, unha palabra moi sinxela, a que se recorre moitas veces de forma gratuita ou baleira, pero que está chea de significado. Unidade non significa uniformidade, significa respeto entre os compañeiros e compañeiras, significa saber que hai un objetivo común máis alá das diferencias, e ese objetivo non é máis que saber que estamos para mellorar a vida dos nosos veciños e veciñas. O PSOE ten que ser un partido unido ao servicio da xente. E por iso, aquí non haberá nin siglas secundarias, nin divisións internas. Aquí caben todas as sensibilidades, todas as voces, porque todas enriquecen este proxecto. A confección desta executiva creo que é un claro exemplo de sanidade diverxente. E aquí quixera facer tamén unha mención especial, nunha vez por aí, antes estaba, que era a Patricia, onde en todo momento, despois de concurrir ambos os dous ás primarias deste partido, tuvemos un diálogo permanente para concurrir a executiva, para conformar a executiva e os distintos órganos do partido. E chegamos a un diálogo e a un acordo en todo momento. Por iso lle quero dar a Patricia as gracias tamén por seu saber ser e por seu saber estar neste proceso. Necesitamos un partido forte, activo, pegado ao territorio, que recupere músculo en cada comarca, en cada concello, que escoita cada agrupación. Vamos a salir á rúa, por suposto que vamos a salir á rúa, a reencontrarnos ca xente e a mirarlle aos ollos, a dicirlles, estamos aquí para ti, porque sin participación non hai proxecto de futuro. Os papeles do goberno e da oposición non están exentos de responsabilidades, e tanto o goberno como a oposición teñen obrigacións e teñen responsabilidades. A función principal da oposición é acadar o poder, claro que sí, aínda que non nos lo parezca. Neste mundo tan destructivo que estamos vivindo, e mentras o poder non se alcanza, pois, como ben sabemos, depende das urnas, e mentras estas non se pronuncian, tócanos traballar. Traballar significa pelexar por mellorar a vida da xente e avanzar no eido social, no eido das infraestructuras, no eido medioambiental, e tamén na financiación xusta, equitativa, con criterios obxectivos dos concellos da provincia. Por suposto que sí. E cando digo concello da provincia, incluyo os concellos do Partido Socialista vilipendiados económicamente durante máis de 30 anos nesta provincia de Ourense. A democracia é contraste de opinións. E ninguén se pode extrañar por isto. E cada quen ten que defender cos seus argumentos a súa posición. Pero a democracia é tamén colaboración. E se desequilibras os dous platillos dunha balanza, o que se consigue tristemente é que moita xente pense que o modelo non funciona. E o modelo si funciona. E ademais é que ten que funcionar, pois non hai alternativa á democracia. Pois a alternativa á democracia é calquer forma de fascismo, como podemos ver nestes días. Este proxecto non se entende sin mirar máis alá da provincia. En Galicia, o Partido Socialista ten un reto histórico de volver a ser alternativa real ao goberno do Partido Popular. Estou convencido de que vamos a conseguir. O Partido Popular leva demasiado tempo gobernando a Xunta de Galicia e faino co piloto automático. Sen ideas, sen ambición. Galicia merece máis. E dende Ourense vamos a ser parte activa deste cambio. E tamén miramos a España, porque a pesar do ruído, o goberno socialista ten demostrado que se pode gobernar pensando na maioría. Subimos o salario mínimo, blindamos as pensións, aprobamos leis feministas, creamos emprego e defendemos a democracia fronte a aqueles que atacan sistemáticamente. Comentaba un compañeiro antes do Carballiño que estes días se celebrou o Día Internacional contra a Homofobia, Bifobia e Transfobia. E tamén temos que estar aí, por suposto que temos que estar aí, en todos os movimentos sociais. Dende Ourense, defenderemos con orgullo as políticas progresistas e traballaremos para que o PSOE siga sendo o referente da esquerda e do progreso deste país.
Compañeiros e compañeiras, a política non pode perder o norte. Non pode deixar de mirar as persoas. O eixe do noso traballo será a xustiza social. Traballaremos por unha provincia máis igualitaria, onde nacer nun pequeno concello non sexa sinónimo de ter menos oportunidades, onde as mulleres non teñan que renunciar á súa carreira profesional por falta de conciliación, onde a xuventude poida soñar con quedarse, con emprender e con formar unha familia. Defenderemos, claro está, o feminismo, os dereitos LGTBI, a inclusión e a diversidade. Porque non queremos un Ourense que avance só no económico, queremos un Ourense que avance en dereitos, en liberdade e en dignidade. E non vimos a prometer milagros. Non vimos a prometer milagros. Vimos a ofrecer traballo, constancia, transparencia. Todo elo con un equipo comprometido cara a nosa terra. Vamos deixar atrás o pesimismo, a resignación e a indiferencia. Vamos a construir unha alternativa creíble, sólida e que ilusione. A militancia será o corazón do partido. Cada agrupación, cada voz será escoitada. Cada proxecto terá o noso apoio. Non queremos que ninguén quede atrás, non queremos protagonismos valeiros. Queremos resultados, queremos avances e queremos recuperar a confianza da ciudadanía con feitos. Amigos e amigas, este non é o meu proxecto. É o voso, é o de todas e o de todos. Hoxe asumimos unha responsabilidade e facémolo con ilusión, con humildade e coa certeza de que xuntos e xuntas vamos a poder. Invítovos a camiñar ao noso lado, a construir un partido socialista máis forte, máis aberto e máis útil, a que levantedes a voz pola nosa terra, pola nosa xente, polo futuro que nos merecemos. Porque Ourense non está condenado ao abandono, está chamada a renacemento, e nós, dentro do socialismo, estamos chamados a liderar ese renacer. Compañeiros, fai uns días nos deixaba Pepe Mújica, un referente do socialismo que, lamentablemente, gobernou demasiado pouco tempo, apenas 5 anos. Falaba pouco, pero sempre deixaba unha mensaxe nas súas verbas. Estes días, lendo nos xornais os innumerables artigos sobre el, encontrei unha frase exacta a que figura no meu estado de WhatsApp, que tamén teño estado de WhatsApp. Vive como pensas, senón pensarás como vives. E a política tamén é vida, compañeiros. Compañeiros, compañeiras, vivide como pensades, facer política como pensades, senón pensaredes como vivides, senón pensaredes que política estamos falando. Compañeiros, compañeiras, salud e república.
Amigos e amigas, este non é o meu proxecto. É o voso. É o de todas e o de todos. Hoxe asumimos unha responsabilidade e facémolo con ilusión, con humildade e coa certeza de que xuntos e xuntas vamos a poder. Invítovos a camiñar ao noso lado, a construir un partido socialista máis forte, máis aberto e máis útil, a que levantedes a voz pola nosa terra, pola nosa xente, polo futuro que nos merecemos. O Ourense non está condenado ao abandono, está chamada a renacemento e nós, dentro do socialismo, estamos chamados a liderar ese renacer.